Pois continuamos con Héctor Salgado, Morenita Percusións. Regresamos ao ámbito da percusión. Héctor, moitísimas grazas por estar aquí. E cando falamos, como o resto de compañeiros e compañeiras que falamos para ver que tema poder aportar, contoume uns temas tan fermosos e ao final quedouse coa historia deste pandeiro que hoxe nos vas a compartir. Moitas grazas. Bueno, disculpai. Bueno, bo día. Antes de nada, evidentemente, agradecer que nos invitase Samuel a este espectacular festival. Nada, o tema que vos veño a falar é un traballo que levo desarrollando durante anos, un traballo de investigación. Trátase dunhos pandeiros que foron aparecendo na zona das Frieiras. Perdonai, que nos vamos para atrás. A zona das Frieiras, na provincia de Ourense, correspóndese máis ou menos cos concellos da Mezquita e da Gudiña. Son os máis suroestes de aquí da provincia. Perdonai. Nada, aforo e pouco a pouco, durante uns anos, foron aparecendo certos tipos de pandeiros que se corresponden con unhas características da zona, que non as hai por outras zonas nin de Galicia nin da península. Poucos datos hai porque é un instrumento moi arcaico, co cal non se conserva en gran medida, non se conservan moitos, deixouse de tocar xa fai moito tempo e non chegan casi. De feito, hoxe eu fun atopando algúns pandeiros e demais, o que sí que xa casi imposible é atopar tocadoras nin xente que teña na memoria eso xa casi. Sin máis, vou ir dicindo así os poucos datos que teño. Xa fai anos descubriramos, a Luis Seoane e a súa irmán que son da Gudiña, dun pueblo da Gudiña, do Cañizo. Luis Seoane é un gaiteiro espectacular, a día de hoxe ten 96 anos, creo. Xa o recolleu Alan Lomas, co cal é un informante excepcional de primeirísima man. E a súa irmán era Luisa Seoane, que era unha das poucas tocadoras que tiven o orgullo de coñecer, o prestixio de coñecer. Sin máis, non hai moitas recollidas. Desta señora en concreto hai algunha de Luís Prego que recolleu xa cando estaba no asilo en Mondariz, que, por temas de vida acabou ali. E pouco máis. Sin máis non hai recollidas, non din atopado. O primeiro pandeiro que vin foi un pandeiro do Tameirón, un pandeiro bastante peculiar, cunha historia ao seu redor. Chamanlle o pandeiro da Nieves, é un pandeiro máis coñecido do pueblo. Está, quen o queira ver, pode o ver moi facilmente no centro cultural, no centro social do propio pobo. É moi peculiar xa, é un pandeiro que está enteiro, non é como estes dous que traigo aquí. Si que é un pandeiro que está enteiro, é relativamente ben conservado. Na historia, as medidas do pandeiro sí que chaman a atención en canto se teñen na man, porque son de 27 centímetros as madeiras, e realmente son bastante anchos, duns 5,5, que ven sendo casi as medidas máximas que se atopan nos pandeiros, os de Pontevedra e demais pandeiros que hai aquí en Galicia. En contra, sí que é un pandeiro moi curto, moi pequeno. Moi abordonado, ten 12 bordóns, non se saben o material, nin se sabe tal, porque por feito de estar pechados e os bordóns estar no seu interior. Unha das preguntas normais que lle fai a xente ao chegar ali é por que é tan pequeno, porque sí que nos choca a todos os que fomos por ali. Suelen dicir que ese pandeiro rompera, rachara, e non por eso é tan pequeno, que se seguiu aproveitando as madeiras. Cortaran as madeiras e volveran a coser, ou así din.
hasta aí todo correcto, un pandeiro sin máis. O caso que anos despois xa, procurando por esas mesmas terras, seguiron aparecendo pois outro tipo de información. Xa fai uns anos tuve a oportunidade de Felisa, de enseñarame unha foto, Felisa das Leilías, enseñarame unha foto dun tocador, do Cesario, xa da propia mezquita do Concello do Lado. Eles recolleran unhas fotos, estuveran de recollida de música, de cancións e demais por esa zona. Ela é Felisa, é Monse. Sacaron unha foto na cal sí que se podía apreciar un pandeiro desas mesmas dimensións. Estaba na man, agarrado na man. Pandeiro intentei no buscar, hoxe xa non existe, o señor morreu, a casa caíu e non hai nada, evidentemente. Isto todo un traballo moito de investigación e, bueno, xa vamos tarde casi tamén. A verdade é que damos chegado o que se dá chegado. Sí que pregunta, sí que pouco despois xa tamén foi aparecendo outra foto que me mandou Ramón López do grupo de Candaia, tamén recollida nos anos 90, tamén por aquelas andaban nesas recollidas de cancións por esa zona, sacaran esta foto. Correspondes con un pandeiro, pois, evidentemente, do mesmo grosores dos que traigo aquí, sí que ten realmente unha caixa grande, non chegando aos 40 centímetros, non chega nunca jamás aos 40 centímetros. Neses mesmos tempos, a verdade é que me chamaran tamén dese mesmo pobo de Cádavos, ensináronme unha das maravillas que a verdade é que descubrimos. Trátase dun pandeiro de Antonio, que o topou nunha reforma, pois arreglando no tellado da casa. Un dos obreiros díxolle que era isto, que se tiraba, que se tal, e dixo non, o pandeiro da miña abuela. O pandeiro, bueno, enséñovolo, este o estado doxe, despois dunha restauración, dunha limpeza e consolidación de todas as súas pezas, o estado era para tirar, realmente fixo unha labor fundamental. Nada, para porvos en contexto de épocas, falando con Antonio, a súa dona, que era Carmen, afinou en 1913, que era, bueno, a avoa, e deixando un rapaciño, pois eso, de 5 aniños, que foi o pai de Antonio. 1913, pensai que se xa tiña un meniño de 5 anos, pois o pandeiro seguramente que xa fose de finais do 1800, pensando que fose usado de primeira xeración, que non fose unha herdanza, que non fose un regalo de outro familiar ou simplemente de outra persoa do pobo, que naqueles instrumentos non eran moi abundantes, e así que hai certa costume de que unha das señoras, a máis maior ou a máis da zona, así que era a portadora do pandeiro, era que organizaba as festas, era que organizaba os seráns e demais. Bueno, como peculiaridade, sí que aquí xa se me confirmou a regla. Os pandeiros ali eran máis pequenos do normal, así que ainda encima este pandeiro podíamoslo ver por dentro, evidentemente. Ten unha parede de 7,1 centímetros, é anchísimo, ancho non, é anchísimo, incluso que chega a ser hasta incómodo para tocadoras de hoxe. Bueno, xa vedes que é moi ancho. Como outra peculiaridade que tiña moi especial, sí que tiña restos dos bordóns que tiñan por dentro. Son pandeiros moi abordonados todos os que veñen. Este tiña, contanse as rayiñas, máis que nada por as rayiñas que deixou na madeira, uns suquiños para encaixar os bordóns. Tiña 12 bordóns. O material era algo así que ainda nunca vira, realmente son de liño entorchado. Despois, vendo o microscopio, sí que realmente está enroscada a man, porque ten os seus nudiños e as súas, non é un liño industrial
daquelas xa vería, pero, bueno, tamén ainda vería liño na casa. É unha zona na que sí que se cultivou liño, así que co cual é un emprego realmente bastante natural, non? É algo bastante lóxico que usen ese tipo de fío. Bueno, pesa 458 gramos, como curiosidade. O de Nieves, o do pobo anterior, pesaba 553. Este sí que está rematado, co cal a diferencia igual sí que, sin máis, é o coiro e o pouco pasmada que este a madeira e algo demais. Como peculiaridades tamén que trae este pandeiro, ven todas as beiras, aparte de vir ensambladas así nun machembrado, ven moi grapado, ven moi con as puntas, así que son de ferreiro, son unhas puntiñas de ferreiro feitas a martelo. Non sei se posiblemente houvese no interior un axouxer ou algo pendurado, porque sí que realmente hai un fiño aí que non ven moito a conto no seu interior, co cual sí que pode ser que houvese algo pendurado. Creo que teño fotos, vale, do estado no que estaba, no que se atopou, e que podense ver as puntiñas e mailo machembrado. Houve que facerse todo un proceso primeiro de limpeza en seco, con pincéis, limpando e aspirar todos os buratiños de carcoma e demais, e despois xa fíxose unha limpeza en húmedo con a disolución de amoníaco. Por último, tamén se fixaron un par de piezas que xa estaban soltas e algo pasmadillas, corrían peligro de desfacerse sin máis. Entonces enresináronse e fixaronse un par de técnicas. En o coiro tamén, outro tanto do mismo, era un pelexo encurrupitado, todo así nunha pieza, humedeceuse lixeiramente para podelo estirar e despois xa rehidratouse tamén, despois xa dunha limpeza e dun yeso, sin máis. Bueno, o único... Bueno, aquí temos unha reconstrucción do que sería un pandeiro, e tomei má licenza de porlle un axouxer. Sí que se dan visto a contraluz o abordonado que é. Bueno, dá un sonido bastante arcaico, digamos, un sonido algo primitivo. Bueno, como último dato tamén curioso, temos... Bueno, aquí podemos ver algunhas dos trozos rotos e demais na hora da reconstrucción, da restauración, a limpieza, e o estado do... Bueno, aí podemos ver os bordóns, todos engurruñados tamén, aí detrás, no único sitio no que se conservaron, onde estaban protegidos pola pelica. Bueno, parte do proceso de restauración. Non... Bueno, igual é a última. Vale. Xa... Isto foi fai 4 anos, fai 2, xus pouco antes da pandemia, esta que na que andamos agora envoltos. Estando dando unha volta por ali, fomos hasta Castromil, que é o barrio galego. Creo que me falta unha foto. Vale, ahora sí que carga. Sí. Nada, este señor é Ramón Couso, bueno, como é de Castromil, o Castromil é o pobo este que está dividido entre Castela e Galicia por un regueiro. Na parte galega estaba este pandeiro, perdón, disculpai. Tamén volvemos ás historias de sempre, eran da súa nai. Non se acorda nin como se tocaba, acórdase de ver a mai e a irmá da mai, a súa tía, tocando de pequenos, les bailar e demais, pero sí que non son capaces nin de agarralo como era. Estaba nunha pía, cando modeu, estaba nunha pía, nunha maseira dos porcos.
Tamén, bueno, este pandeiro é un pouquinho máis moderno, data dos 60 ou así, debeu ser das últimas veces que se debeu utilizar. Un pandeiro algo máis grande, cos demais, de 33 centímetros, sigue sendo moi pequeno para ser un pandeiro galego, é de 6,8, casi 7 centímetros de grosor, tamén é moi ancho, e 6 bordóns. Este tamén en cada bordón independiente. Tamén quedanlle restos nun dos parafusos, nun dos craviños estes de liño, co cal supónse tamén que era de liño. Algo máis pesado, de 661 gramos. Como curiosidade tamén ten uns pequenos reforzos nestes dous laterais. Nestes outros dous tamén o tiña, que están as marcas xa se perderon. Supoño que sería para evitar o pandeo dos pandeiros, das madeiras dos pandeiros, se exercen bastante presión, e suelen acabar co tempo doblando as madeiras, e con isto realmente xa se corrixe. Non sei se eu... Bueno, creo que fun bastante rápido, non sei que tempo teño. 5? Vale. Pois, bueno, non sei que máis dicirvos, as madeiras están por estudar. Esta é unha madeira xa moi pasmadiña, moi... Ya está, pois é unha madeira bastante pesada, co cal supoño que será nogueiras ou... Estábamos debatindo con Tuñas antes, perdón, con Xaneco, disculpa. De que madeira sería? Halla, nogueira ou algunha destas será, non sei, madeiras locais seguramente. Si queres, Héctor, abrimos o turno a tanda de preguntas e facemos un chisco máis grande, esa quenda de preguntas. Falaches antes da limpeza do pandeiro. Falaches dunha disolución de amoníaco e era para saber cal era o criterio, porque iso é amoníaco. Vale, José Catoira pregunta sobre a limpeza do instrumento e por que... Eu de construcións estou bastante... Bueno, son constructor de instrumentos, o que non sei é restaurar realmente, ou apoieime veume axudar, agora foi o meu nome, disculpai, o do Museo de Lugo, Luciano, sí, disculpai. Fomos na Diputación de Ourense, foi onde fixemos no Obradoiro de Manolo, foi onde realizamos o traballo. Son os seus criterios, eu realmente non aprendín, para mí foi unha experiencia. Seguinte pregunta, e se decides o vosso nome ao principio tamén seguimos coñecéndonos. Bueno, son Esperanza, cheguei un pelín tarde, non sei se ao reseche, pero recordo que así de últimas comentabas que como que un pouco que se achegara de estar a hora de recoller repertorio ou uso deste pandeiro, e me gustaría saber se a día de hoxe tedes alguna mellor idea, igual por comparativa con outros pandeiros cuadrados, de que tipo de técnicas usaba para tocar. Sí, algo hai. É unha técnica moteada, digamos, agarraban na man e, sobre todo, o que nunca separaban era este dedo tamén. Tocaban bastante rápido. Tamén, non son gran tocador, se queredes tocamos algo, pero non invito a calquera, sin máis. Esa era a resposta, compañeira Esperanza, que preguntaba se realizaran unha investigación dun estudo comparado sobre as diferentes técnicas e repertorio propio para ese instrumento. Profesor Loi, antes falaches de que as tablas estaban machembradas. Sí. Que se veía volverse unha foto e non apreciei. Refíreste En cuase de mellor nota.
Eu entendo o macho bravo como cando van as tablas do piso, é dicir, que hai un macho que ten unha femia, e aquí vai entrelazado. Sí, vale, sí, efectivamente. É un macho e femia, por eso... É unha cola de Milano sin cola de Milano. Sin cola de Milano. Sí, vale. efectivamente. Unha escuadra. Sí. Saneco? Analizando as peles ou a mellor analizando non se sabe, porque así a mellor se sabe se era a ovella ou cabra e o grosor das peles. Saneco Os pregunta sobre grosores análisis. das peles sí que están, o que dan, bueno, creo que non trouxen o dato, son demasiado finos, seguramente que xa teñen un desgaste, que tampouco den a verdade, non, porque me dixeron así de, o que hasta que busquei. Non sei se son de ovella ou de cabra, non, realmente non. Outra pregunta? Sí, Oli, outra vez. Ese ton oscuro é por edad ou... Ese ton oscuro non é por a idade, porque no Museo de Pontevedra tamén hai pandeiros casi da quintos, como do Tameirón ou demais, que son oscuros sin máis. Non sei se será por as casas que por o fumo ou... Porque os de Pontevedra non están así, escurecidos esas pelexos, non o entendo, non sei. Sí que é algo característico, todos os dali sí que teñen este cor. Este tal vez está un pouco máis por o brillo de haber estirado o coiro e rehidratado e demais, pero todos teñen esta cor, sí. Xoan López. Antes falaste de Luis Seoane, ¿no? Que é un informante de adenoma. Sí. Pero sabes si lo informó ou se grabou tamén? Grabouno, sí. Sí, non poden ser estes bandeiros os que sonan de Sí, grabación. sí, efectivamente, e a irmá tamén, sí. Teñen 95 anos, dices. 96, sí, creo que sí. E viven en... Na Gudiña, hoxe, no pobo na Gudiña mesmo. El vivía no Era moi Cañizo. novo, por entón. Non sei en que ano veo, 50, 50, 48, 50, 50. 44. Por aí. O sea, que está grabado o repertorio que... Sí. Sí, de feito, dos poucos datos que hai. Ese máis o de Luís Prego e que recolleu xa tamén a señora in situ xa no asilo. Pouco máis. Temos 3 minutos ainda máis. E alguén quera unha pregunta? Sí, Antón. Eu das peles, por curiosidade que preguntaba antes Xaneco. Non sei se bueno, unha idea que se me ocurre agora, ou unha ocurrencia. Pode ser que as peles, moitas veces que se facían nas propias casas, se pudieran haber curtido con algún tipo de casca ou de tanino, Sí, non só para conservarlas, senón que para cosas. claro, senón que tamén moito deste problema que falaba do tema da pignación e todo eso, que tamén podía contribuir que eses ácidos tánicos contribuísen á conservación, a que non pudisen, porque a mellor tamén non fora tan susceptible eses cambios. Podría ser, sí. Realmente, allí mismo é toda esa zona aí, que foi o Muñoz de Casca, Perdón? en Allarí, onde estaba As curtidoiras. Claro, e era unha zona onde... De todas formas, bueno, para curtir un pelexo para un instrumento non é o mesmo que un curtido para unha piel. Isto require un curtido mínimo, é casi meter, bueno, ou metían a podrecer o pelexo debaixo do esterco, ou metían en cal, ou senón en taninos, como diste, en follas de carballo, cinza de carballo e esas cousas. O esterco tamén pode ser outra... Sí, non sei hasta que punto pode dar por eso. Eu supoño que sí, que tamén vería pátina, sí. Gracias. ¿Listo? Pues muchísimas gracias, Héctor.